século XX, meu bisavó, que era músico como a min, emigrou de Galicia a Brasil e desapareceu. Sempre se dixo que fora asasinado por outro músico ao pouco de chegar. Para os galegos, Brasil sempre foi unha patria segreda onde se perder. No Brasil fálase a lingua máis próxima ao galego que existe, se é que non é a mesma. Ali segue viva a alma da nosa gaita. Ali as nosas bellas tradicións misturáronse e fixéronse contemporáneas e universais. No Brasil vive o noso pasado e quen sabe se tamén o noso futuro. Ali está o paraíso que os celtas buscaban tras o solpor e que algúns atoparon na alborada do Brasil. Entre Brasil e Galiza existe un forte vínculo emocional e histórico, moitas veces representados pola diáspora galega e polos seus descendentes e máis recentemente polo fluxo de brasileiros que migraran para Europa buscando mellores condicións de vida ou simplemente recuperando antigos lazos familiares. No entanto, se aprofundarmos máis na historia, veremos que a Galiza, así como Portugal, formaran os alicerces e as bases culturais e lingüísticas de orixe europea no Brasil. Certo é que existen moitas discusións en relación á tutela do idioma e se o mesmo é unha evolución do galaico ou do portugués lusitano e así como nunha pelexa familiar algúns abogan por un lado onde impera a historiografía portuguesa e por outros polo papel renegado de Galiza na historia do Brasil e da lusofonía. Tal vez sexamos incapaces de entender de facto quen é quen nesa historia, unha vez que ambas as rexións xa formaran o reino suevo da Galaecia. Así como houbo varios momentos históricos da unión e cisión entre Portugal e España, alén do máis é normal que os primeiros estados modernos sexan aqueles que apresenten maiores inconformidades na súa formación. O Brasil non ficou isento da parte desa historia. O país estivo anexado brevemente ao reinado de Filipe II da España e parte do seu territorio pertencera ao reino de Castela durante un longo período da chamada era colonial que durou desde o Tratado de Tordesillas en 1494 ao Tratado de Madrid en 1750. De modo que o Brasil é históricamente fruto desas contendas e desas divisións. Podíamos estar anos discutindo esa cuestión, porén unha cousa está clara. Existe unha relación histórica na formación do noso idioma coa Galiza e a mesma se mantivo ao longo dos anos a pesar das diferentes narrativas. Nem mesmo o nome da rexión é fruto dun consenso, embora en portugués sexa chamada da Galiza, así como en parte da comunidade autónoma, e outras predominan o nome castellanizado Galicia. Mas se algo aprendemos dos portugueses é que unha persoa ou cousa pode ter varios nomes. Aínda así, sempre digo que Portugal é o pai do Brasil e Galiza nosa avó. E desa forma evito divisións infrutíferas. Ao final, todo brasileiro que chega na rexión, así como a crianza que vai visitar súa avó, recoñece unha porción de cousas, historias, palabras e costumes. Temos máis elementos que nos une do que discusións que nos separan e dividen, de modo que acollemos Galiza en nosa historia como ela acolle aqueles que a coñecen. Isto é o que se escribía no IGADE, no Instituto Galego de Análise e Documentación, alá por 2022 en abril, nun artigo que falaba de relacións de Brasil e Galiza a nova ponte atlántica. E antes escoitastes tamén o tráiler de Brasil Somos Nós, ese tráiler dese documentario feito xa hai algúns anos, nos que participou Carlos Núñez un pouco a raíz do un pouco do desaparecemento, do falecemento do seu avó e desa investigación, desa pesquisa para saber que pasara con el. Brasil Somos Nós, a vinculación un pouco entre Brasil e o mundo céltico e o mundo galego, e o que escoitabades tamén ao principio xusto despois da sintonía. Ola, ola, moi boas, benvidos, benvidas, eu son Germán Esteves, o germano á portuguesa,
E aquí estades nun novo episodio do voso Galiportus, deste espazo, desta voz, desta fiestra, desta xanela galaico-portuguesa que pretende achegar as dúas beiras do Miño. Hoxe non só temos o Miño, senón que temos o Atlántico máis pertiño que nunca. E como podedes facervos unha idea, hoxe, como escoitastes, temos que falar un pouquiño do Brasil, temos que falar do Brasil desde perspectiva galaico-portuguesa, desde perspectiva galaica, e como digo, e tamén de perspectiva un pouquiño aí entre as dúas beiras do océano, e que mellor maneira que co convidado que nos visita hoxe. Temos aquí connosco nos estudios centrais de Radio Ariz a Xoán Calviño, profesor de Escola de Idiomas de Portugués, lingüista, políglota, e con 10 anos de experiencia morando no Brasil, que penso que nos pode dar unha masterclass. Moi boa, Xoán. Hola, boas tardes, que tal? Todo ben, todo fantástico. Contanos un pouco, se é que é fácil arrancar por aí, contanos como é o teu vínculo partindo un pouco da Galiza, como é a tua experiencia persoal, por que se che dá por as linguas e por que acaba todo fluindo cara ao Brasil? Ben, eu como lingüista, como filólogo, unha vez que me dediquei profesionalmente ao portugués e que morei 2 anos en Portugal, evidentemente o seguinte paso natural era o Brasil. Preparei un concurso para traballar ali na Consellería de Educación durante 10 anos, 2 veces foron 2 etapas de 5 anos, unha que morei no Nordeste, en Río Grande do Norte, Natal, a cidade de Natal, e outra en São Paulo. E foi un traballo que me permitiu coñecer ben profundamente o Brasil, dos 27 estados que contén este país enorme, que ten 8,5 millóns de kilómetros cuadrados. Para nos facermos unha idea, se considerarmos a Europa toda, entre Lisboa e Moscou hai uns 4.500, 4.600 kilómetros. Ben, pois poderíamos percorrer esa distancia no Brasil e aínda non sairíamos do país. Entón, para min era o seguinte paso natural, e tiven a sorte de coñecelo ben pormenorizadamente en todas as, ou case todas as súas realidades. Digamos que, claro, son 2 etapas moi potentes, como dís, unha etapa no Nordeste, outra etapa na capital económica, en São Paulo. Claro, como explicamos na nosa cabeza de galegos, de peninsulares, de europeos, o que acabas de comentar, nunha realidade moito máis pequena? Eu acórdome dun veciño ali na aldea que me dicía, vindes pa São Paulo e xa vos recibo ali ao ladiño do aeroporto, está a miña casa, non? Si, a miña casa nun sitio de 20 e pico millóns de habitantes, sí. Pois aquelo é outra dimensión. Sí. Como entendemos esas dimensións tamén dentro do mundo lusófono, do que representa? Como explicamos o Brasil hoxe? A ver, é todo enorme, a propia dimensión do país. O estado de São Paulo ten 47, 48 millóns de habitantes, dos que case metade están na Grande São Paulo, a cidade de São Paulo e os seus arredores, unha cidade de 22, 23 millóns de habitantes, 2 veces o número de habitantes que ten Portugal, por exemplo. E entón iso eu penso que transborda todo tipo de dimensións, non? Que poidamos ter. É un país cunha natureza, a ver, se nós aquí pensamos que o Miño é un río máis ou menos serio, pois na realidade brasileira máis ou menos sería unha especie de Barbaña ou un regatiño ou unha arnoia, sendo generoso. Eu creo que esa comparación máis ou menos espella a realidade, non? A diferencia do Brasil. En termos lusófonos, ben, a maior parte dos, máis ou menos 80% dos falantes de portugués hoxe como lingua materna están ali no Brasil.
É unha realidade que temos que pensar, eu penso que indo da fonte, que evidentemente está aquí, né? Non é? Das orixes, a realidade actual e a realidade futura. Para ser breve, a ver, en 1830, 1840, o Brasil tiña o mesmo número de habitantes que Portugal. 10. De acordo? Non, bueno, ben menos. Daquela menos. Eran uns 3, 4. Claro, hoxe Brasil ten 210, 212, Portugal 10,5, ben, cos que están na diáspora e demais. Entón, pois iso, temos que pensar que o Brasil tamén se formou ademais de cos portugueses que foron para ali, os escravos africanos, o componente indíxena que había, e despois temos que pensar que ali foi São Paulo eu encaro como unha especie de Nova York dos trópicos, non? Está exactamente no trópico sur, que pasa ali ao lado da cidade, e ali foron sirios, alemáns, italianos, xaponeses. O maior componente de xaponeses que hai fora do Xapón está no Brasil. Hai un bairro ali, Liberdade, o nome, que ten 300.000 habitantes no medio de São Paulo, que parece... parece se eu fixese unhas fotos por ali nun restaurante, nun parque ou simplemente atravesando a rúa, eu podería postar que estou en Tokio ou en Osaka e ninguén se sorprendería por iso. E para terminar este apuntamento, en termos de lusofonía, o futuro, o presente da lusofonía está ali, indiscutiblemente. Sí. O futuro tal vez estes en África, porque coas previsións demográficas que existen sobre países lusófonos en África, están crecendo a ritmo de millóns de habitantes novos por ano. A situación lingüística nestes países é complexa, non é agora o asunto deste programa. Creo que así, pois, este apuntamento permitiríanos ter unha perspectiva sobre o conxunto da obra, por así decir. Como te vían ali nas dúas etapas, tanto no Nordeste como en Sao Paulo? Como te vían ou como sentías tú que eras visto? Como un europeo máis, como un brasileiro, porque ali hai todas as razas e cores? Sí. Como explicabas a situación tamén, a complexidade de España, a cuestión do galego? No Nordeste, claro, é unha cuestión. En São Paulo, calquera persoa na rúa pode pasar por un São Paulino, independentemente da cor da pel, de calquera outra cuestión, porque ali hai xente literalmente de todo o mundo, desde hai máis de 100 anos. No Nordeste, claro, iso xa non é ben así. No Brasil, todos os estranxeiros son chamados, son coñecidos como gringos. Pode ser un argentino, pode ser un uruguayo, sería gringo. Eu lembro da primeira vez que me chamaron gringo, que non me pareceu moi ben. Eu respondín que gringo para min era cousa do John Wayne, unha cousa de e eles botaronse a rir e dixeron gringo, por máis que comas farofa, churrasco, feijoada e demais, non deixas de ser gringo, tes que ter iso presente. Claro, eu para eles non era gringo, sí, nunca se deixa de ser gringo. Que o que acontece? Non era un gringo moi usual, porque facía as mesmas cousas que les facían, estaba perfectamente adaptado, e en termos lingüísticos, claro, eles teñen a idea de que, a ver, quen non fala portugués como a gente, claro,
portugués de Portugal, para eles, non? Galego, no Brasil, galego, esta palabra ten determinadas acepcións. A min chamaba galego pola cor da pel e pola cor do cabelo. Quen ten cabelos claros, castaños, loiros, máis ou menos, pois é coñecido así como galego, non? Cousa que para min era curiosa. Isto nos meus primeiros 5 anos. Despois en São Paulo é, pois, eu creo, o que mellor se compara é Nova York. Todo o mundo con quen encontremos na rúa pode ser de calquera esquina do mundo, pode ter calquera historia familiar, pode ter orixes das máis diversas que podamos imaginar. Entón, ali, pois, nada é extraño, simplemente un máis. Ali, en São Paulo, nada chama a atención. En lugares menores, en cidades, relativamente pequenas, porque para un brasileiro, outra cousa que nos chama a atención é que no Brasil, para nós todo é grande, todo é enorme. Para eles non, para eles é pequeno. Unha cidade de 1 millón de habitantes é unha cidade pequena. Cando eu me perdía e preguntaba como fago para ir a tal sitio, que igual estaba a 7 ou 8 kilómetros dali, a resposta era sempre, é perto. E eu, cando comezaban a explicar, pois, eu pensaba, non é tão perto assim. Entón, é outra cousa que nos chama a atención, a diferenza das medidas, das representacións, digamos, que temos, das distancias. As distancias no coche tamén, igual, claro. De 1 a 1000 kilómetros, para eles nin tan mal, non? As distancias ali son en horas de avión, basicamente. De nada che sirve que unha cidade estexa a 1000 kilómetros, se outra está a 1500 e ten millores conexións de avión. As distancias entre cidades, entre estados, son en horas de avión. E exactamente, os meus amigos brasileiros, cando eu os encontraba, cando eu os coñecía aquí en Europa, ou cando me viñan visitar ou tal, para eles, París está a cuánto aquí? 1500 kilómetros, moi ben. Canto tempo tes? 3 días. Pois para lá que vou. E eu pensaba, se vas botar 2 días no camiño, pois para eles 1500 kilómetros non lles metía medo, non lles facía impresión. Para eles é normal. Falamos con Xoán antes de facer o programa e evidentemente unha das cousas nas que máis reparas ou enfocas ou, digamos, máis chama a atención é o panorama musical tan excelso que dá para seguramente unha colaboración paralela a nivel, como digo, a nivel musical, porque Brasil é un continente e é un continente tamén a nivel musical. Entón fixemos así unha pequena selección, queremos que disfrutedes connosco tamén un pouquiño ca música brasileira, de man aquí de Xoán Calviño. Vimos escoitar a primeiro tema, a primeira música é de Marisa Monte, o seu tema que se chama Ao meu redor. Dentro dessa geladeira, dentro da despensa e do fogão,
Moi ben, e continuamos aquí con Xoán Calviño falando máis de Brasil, que podíamos falar horas e horas. Falabas aí nada, Xoán, da un pouco da cuestión do tamaño, tremenda diversidade, natureza. Que é isto das macrorexións? É dicir, claro, teremos que clasificar de alguma maneira o Brasil. Tiveches a opción de visitar algo desa inmensa, desa natureza tan tremenda? Como vai a cuestión das rexións ali? Sí, antes, para terminar co que falábamos das músicas, o Brasil realmente é o país da música, na miña forma de ver, porque ten todas as influencias posibles de moitas partes do mundo. Temos que pensar que os elementos de percusión africana, a tradición indígena portuguesa, temos que unir os instrumentos que levaron os italianos, os alemáns, os ritmos que levaron os polacos, os árabes. Entón, fíxose aquí un caldeirón realmente cultural, e moita xente pensa que o Brasil é somente samba. Non, están absolutamente enganados. Iso é unha mínima realidade. Isto é como pensar que na España todo o mundo canta flamenco. Exactamente, é unha simplificación. O samba realmente vale moito a pena, é moi interesante, moi rico, moi denso. Hai un montón de referencias máis interesantísimas, ritmos como axé, pagode, maracatú, e aparte os ritmos urbanos modernos como rock, como funky. Ben, realmente aquí poderíamos facer unha serie de programas semanais de unha hora e estaríamos anos e anos co asunto. Sobre o que me preguntabas da xeografía brasileira, ben, o Brasil é un país enorme, como xa indicamos, e os 27 estados de que se compón acaban sendo clasificados en cinco macrorexións, que son norte, nordeste, centroeste, sul e sudeste. Eu tiven a grande sorte de poder estar en todas elas e poder visitar lugares absolutamente máxicos, fantásticos, maravillosos. Eu indicaría, por exemplo, Foz de Iguazú, as cachoeiras de Foz de Iguazú, na fronteira coa Argentina, e co Paraguai, a tríplice fronteira. Eu indicaría a Chapada Diamantina, na Bahía, os lençóis maranhenses no Maranhão, e o arquipélago de Fernando de Noronha, no estado de Pernambuco, dentre moitos outros. Temos que pensar que e o Pantanal, non podía esquecer do Pantanal. Ese o Mato Grosso? No Mato Grosso do sul e no Mato Grosso. Expándese nos dous estados. A cantidade de natureza, fauna, flora que se pode visitar ali é enorme. Despois, claro, a Amazonia, que se encontra en este bioma a través de varios estados. Realmente é unha natureza as nosas medidas aquí. Claro, nos vemos non sei, aquí no xurés, pois hai unhas pozas moi interesantes, cunhas así, algo de auga e demais. Ben, iso en calquera lugar do Brasil, multiplicado por centos de veces, está ali disponible. Que dicir das praias e de moitas outras cousas que nos mostran unha natureza enorme, continental, absolutamente trascende con moito as nosas medidas, as que estamos habituados. Coméntanos un pouquiño, agora vamos con máis estereótipos, non? Falache xa da samba e desa cuestión tan recorrente, non? De considerar a samba como elemento nacional, como se non houbera máis músicas que as hai, e moitas. Coméntanos para os que se queren iniciar un pouquiño, breves apuntamentos destes 200 anos de historia brasileira. Ben, o Brasil, exactamente, acaba de completar 7 de setembro de 1822.
Esa foi a data da independencia. Entón, o Brasil acaba de completar 200 anos. Así, en breves apuntamentos, eu indicaría que se facemos un contraste entre o Brasil e os 20, creo que son 20 países hispanoamericanos, non? Países que se encontran nas Américas e de lingua oficial española, vemos aquí unha enorme diversidade, porque o Brasil é só un. O Brasil, potencialmente, tiña características propias para se ter conformado en, no mínimo, 6 ou 7 estados, non? A Bahía, o Río Grande do Sul, despois São Paulo, Río de Janeiro. Por que isto non aconteceu? Pois porque a única especificidade, ou a maior especificidade que a historia brasileira ten, é que constituíu durante máis de 60 anos un imperio. Foi o único país das Américas que tivo monarquía, non? Que acabou coa República Bella, alá por 1890, e entón eles foron quen de manter o país unido, non? Claro, isto foi non sen tensións, foi realmente dun modo que até hoxe é posible ver que realmente a vida dun gaúcho de Río Grande do Sul, que probablemente aínda fale alemán ou italiano na casa, e beba viño, e haxa frío no inverno, incluso neva, que é unha cousa que Brasil e neve non nos cadra moito. Pois que a vida dun baiano que come comida africana e que de tradición africana, como vatapá, e que cociña con dendé, e que vive nunha zona completamente diferente, moi seca, pois podemos pensar que teñen realmente moi pouco que ver. É un país moi diverso. Entón foi a monarquía realmente no século XIX a que conseguiu que o Brasil se mantivese unido. E aparte que o Brasil en 1822 aínda non tiña moitos territorios dos que realmente despois foi conseguindo a base de enfrontamentos cos veciños ou de acordos bilaterais, non? Isto tamén aconteceu no Chile, na Argentina. O mapa de 1822 non é o mesmo que o de agora, de 200 anos despois, evidentemente. Vamos con outro temiña alegrando un pouco por aquí a tarde. Temos unha música moi interesante tamén, que nos encanta, Roberta Sá, Me faz un Django. Un Django. E eu teño aí a pronuncia máis a portuguesa. E a Disrítmia con Marchinho da Vila. Vamos a escoitar os dous aí no seu tándem maravilloso. Me faz um dengo, me faz um chamego, me tira o sossego, me faz cafuné. Me faz um dengo, me faz um chamego, me faz bem homem que eu te faço bem mulher. Me faz um dengo, me faz um chamego, me tira o sossego, me faz cafuné. Me faz um dengo, me faz um chamego, me faz bem homem que eu te faço bem mulher. Se puder me arranhe, me agarre e me morda, que eu me arrepio, chego quase a desmaiar. Te dou meus beijos, senhor, isso toda. Te deixo bem doida a se desvaiar. Amorzinho, como é bom repousar nesse seu colo, descansar da relação. E um carinho despertar e depois novos afagos pra poder recomeçar. Me faz me faz um dengo, me faz um chamego, me tira o sossego, me faz cafuné. Me faz um dengo, me faz um chamego, me faz bem homem que eu te faço
faço bem, mulher. Se quiser me arranhe, me agarre e me morda. Me arrepio, chego quase a desmaiar. Te dou 1000 beijos, te ouço toda. Te deixo bem doida a se desvairar. Amorzinho, como é bom repousar nesse teu colo, descansar. E um carinho ao despertar. E depois novos afagos pra poder recomeçar. Sossego, café. Sossego. Eu quero. O que é que você quer, Martinho? Eu quero me esconder debaixo dessa sua saia. Pretendo também embriado, emaranhado desses seus cabelos. Preciso transfundir seu sangue pro meu coração, que é tão vagabundo. Me deixe te trazer um dengo pra um cafuné fazer os meus apelos. Me deixe te trazer um dengo pra um cafuné fazer os meus apelos. Eu quero ser exorcizada pela água benta desse olhar infindo. Que bom é ser fotografada, mas pelas retinas desses olhos lindos. Me deixe hipnotizado pra acabar de ver com essa desritmia. Vem logo, vem coração meu, que chegou de porta lá da boemia. Vem logo, vem coração meu, que chegou de porta lá da boemia. Vem coração meu, que chegou de porta lá da boemia. Vem logo, vem curar seu nego que chegou de porre lá da boemia. Eu quero me esconder debaixo desta sua saia pra fugir do mundo. Bebendo também embriague, desses seus cabelos. Preciso transfundir seu sangue pro meu coração, que é tão vagabundo. Me deixa te trazer num dengo pra num cafuné fazer os meus apelos. Quero ser exorcizado pela água benta desse olhar infindo. Que bom é ser fotografada, mas pelas retinas desses olhos lindos. Me deixe hipnotizar pra acabar de vez com essa desritmia. Vem, circo! Vem logo, vem coração meu, que chegou de porta lá da boemia. Vem logo, vem coração meu, que chegou de porta lá da boemia. Vem logo, vem curar seu nego que chegou de porre lá da boemia. Vem logo, vem curar seu nego que chegou de porre lá da boemia. Vem, coração meu, vem, chegou de porta lá da boemia. Vem curar sua branca que chegou de porre lá da boemia. Vem logo, vem curar seu nego que chegou de porra lá da boemia. Vem logo, vem curar seu nego Lá da da boemia. Mestre, grande Valeu. Martinho da Vila, obrigado. Eu que digo, obrigadinho por ter emprestado o seu público maravilhoso. Boa noite! Ben, continuamos aquí con Xoan Calviño falando do Brasil, falando desta súa fantástica experiencia de 10 anos, unha década no Brasil, grazas un pouco tamén á súa experiencia como profesora lá. Comentábamos fora da antena, Xoan, que estamos falando dunha economía moi puxante, dun país dos máis importantes do mundo, pero máis moi desigual, e que curiosamente non é un país nada turístico. Non, hai moita xente, é un lugar común, digamos, que pensa que o Brasil, con esas praias, con esas, ten que ser un país moi turístico. Non é. Para vos dar uns dados, o Brasil ten menos visitantes estranxeiros que Portugal. Se compararmos o tamaño
duns e doutros, pois penso que non compre dicir moito máis. O que sí ten o Brasil é moito turismo interno, iso sí, de brasileiros que van, pois iso, alguén de São Paulo que vai ás praias da Bahía, ou que quer coñecer o Amazonas, ou que vai visitar o Pantanal, ou que viaxa dunhas cidades para outras. Agora, é moi difícil ver estranxeiros. Sí. Digamos que, non, como se fora esa comparativa, Brasil é como Europa. Salvo certas áreas, que, por exemplo, no sur teñen turismo de uruguaios, de argentinos, en algunhas praias, en algunhas cidades. No Brasil é absolutamente normal irmos coñecer calquera das maravillas que ali teñen e encontrarmos moi poucos turistas estranxeiros. Entón, non é un país turístico o que estamos habituados aquí, non? España, que falan de uns 100 millóns de visitantes anuais, Portugal, que ia chegar a uns 20, o Brasil ten uns 11, 12 millóns de visitantes anuais, todo o Brasil. Claro, hai moito turismo interno. Agora, non é un país que chame o turismo estranxeiro. E sobre a economía brasileira, actualmente é a 8ª ou a 9ª do mundo, eu, cando pregunto aos meus alumnos sobre quais pensan que son as maiores exportacións do Brasil, a realidade económica, realmente parece que o reloxo que parou hai 100 anos, porque falan do café, falan do azúcar, falan de materias primas. Ben, ese é o Brasil de hai 100 anos. Continúa tendo unha certa importancia, evidentemente, dos maiores países produtores do mundo. Agora iso é 2-3% das exportacións brasileiras. A economía agora exporta sobre todo produtos do agro, soxa, millo, carne, tamén produtos extensivo, non? Sí, moi extensivo, o que chamado ali o agronegocio, e tamén produtos como, por exemplo, temos que pensar que a Amazonia é o maior laboratorio natural do mundo en produtos de farmacéuticos, non? Ou componentes de mecanismos de avións e helicópteros de pequeno porte. O Brasil é unha potencia mundial neste segmento, non? Entón é unha economía moi diversificada, A xente agora que o comentas móvese moitas veces en helicóptero. Quen pode, sí. Quen pode, claro. En São Paulo, para evitar os problemas do tránsito e tal, os hotéis, os grandes edificios administrativos, empresas, teñen un heliporto onde quen pode, unha hora de helicóptero máis ou menos custa uns 2.000 euros, e tamén non é fácil para un edificio recibir digamos, autorización para ter un heliporto lá encima por cuestións evidentes, non, de seguridade e demais. Agora, o tráfico de pequenos avións e de helicópteros é constante. Tú alá considerabaste ou eras considerado clase media? Digamos, hai ricos moi ricos e pobres moi pobres, e sí. tú estabas medianamente confortable aí no medio? A ver, o Brasil é un país dos máis desiguais do mundo. Hai xente moi rica e hai xente moi pobre. Ás veces vivindo case no mesmo espazo, como é o caso do Río, non tanto de São Paulo. En São Paulo está máis separado. Clase media. Claro, teríamos que definir que é clase media. Non existe o mesmo concepto do que nos asociamos aquí como clase media ao que se asocia no Brasil ou, por exemplo, no Reino Unido, non? Que é un concepto máis ligado a cuestión non tanto económica, senón a que nos dedicamos para gañar o noso sustento. Prestixio social. Sí, tamén, exactamente. Entón, no Brasil, eu, pois, máis ou menos, vivía ben, non? Agora, por exemplo, eu son un profesor aquí. No Brasil, se eu fose un profesor que me dedicase exactamente o mesmo que me dedicaba aquí, realmente, ali un profesor sería, a maior parte deles, clase media baixa. Realmente é así. Do sistema educativo público no ensino primario e secundario. Apretado o cinto. Por outro lado, os profesores universitarios están mellor que aquí.
os profesores universitarios normalmente gañan máis que aquí e teñen millores condicións, non? A ver, hai certas cousas que custa comparar. Moitos profesores o que fan é traballar en 2 turnos. Traballan en 2 escolas, en 2 turnos, un turno de mañá e un turno de tarde ou de noite, para conseguir pois pagar as contas en cidades que teñen un custo de vida, São Paulo, Brasilia e algunhas outras, pois como daqui. Coméntanos, Xoán, tamén, lanzábamos algún estereótipo antes que ten tamén de, bueno, pues un pouquiño aí de palabras máxicas e moitas veces que nos levan a enganos sobre o que representa Brasil e o que non. Feijoada, a praia, o fuchibou, a caipiriña, a favela, sí. que fuche descubrindo de todo isto? Ben, claro, eu moitas veces cos meus alumnos eu coloco a palabra Brasil e o que fago é pedirles que me digan palabras ou cousas que eles pois costuman asociar co Brasil, e esas son unhas das palabras que normalmente aparecen ben. Feijoada, sí, comen feijoada, como tamén comen os portugueses. En São Paulo, pois as comidas máis típicas son a pizza, o sushi e varios elementos da comida árabe, como o kibe, por exemplo. É moi curioso que nos concursos mundiais que se fan de pizza, raramente gañan os italianos, moitas veces gañan os pizzerías de São Paulo ou de Nova York. Escoitei atrás que había máis italianos en São Paulo que en moitas cidades de Italia. Despois de Milán e Roma, ven São Paulo. Correcto. São Paulo chegou a ser, hai 100 anos, a cidade con máis italianos do mundo. Wow. Para vos dar así algún... a ver, São Paulo, 1890, pois era como Ourense, tiña 100.000 habitantes. 1910. Como Ourense hoxe, non daquelas. Sí, 1910 tiña 1 millón. De onde é que viña esa xente? Pois, claro, viñan da Bella Europa. Barcos de italianos. Da Bella Europa, do Xapón, eran sirio-libaneses, alemáns, etc. 20 ou 30 anos despois, xa tiña 10 millóns de habitantes. Entón, temos que pensar o que isto foi. Mais ou menos, lembra moito o paralelismo que eu fago é con Nova York. Entón, hoxe a pizza é unha comida paulistanísima, igual que o sushi. En calquera esquina de São Paulo temos e hai algúns dos mellores restaurantes xaponeses do mundo ali. En termos gastronómicos e culinarios, São Paulo é realmente, eu sempre digo mesmo, dos 30 días que ten un mes, eu podería ir comer o día 1 a un restaurante peruano, o día 2 un restaurante armenio, o día 3 un restaurante árabe, o día 4 un restaurante italiano, o día 5 un restaurante grego. Acabaría o mes e eu non terminaría con diferentes restaurantes de comida auténtica e xenuína dos países do mundo máis distantes e heteroxéneos que podamos imaginar. Ben, pois todo iso acabou permeando a culinaria brasileira e hoxe en calquera casa, en calquera familia, pois son comidas, deixaron de ser comidas étnicas e exóticas para se transformaren en culinaria paulista. E a caipiriña, Xoán? A caipiriña. Ben, a caipiriña faise con cachaza. A cachaza é augardente de cana de azúcar. Os refugallos da cana de azúcar, cando se moe a cana, daí cando se solidifica faise o azúcar. O zumo, ali é chamado caldo de cana, moense as canas, e o zumo que se obtén bébese nas feiras ou como refresco, normalmente. Os refugallos que saen dai utilízanse para producir alcohol, para mover grande parte da frota de vehículos do Brasil. Ali os vehículos son flex, funcionan con alcohol de cana de azúcar ou con gasolina. Ben, entón, a cachaza obtense como ron da cana de azúcar, só que o ron é máis ben do melazo, non? De cando se moe o azúcar e se solidifica. A cana de azúcar é do zumo que se obtén da cana. Entón, dai esa cachaza, hai veces que se pode embellecer, guardar durante moitos anos en certos tonéis de madeira e constitui unha bebida moi interesante. E entón, con ese licor
e despois xeo picado e limóns cortados en cuartos, todo iso misturado e batido con xéquito nunha cocteleira, ben, esas son as caipiriñas, e aparte no Brasil os bares parecen unha frutería. Podemos encontrar combinacións de, en xeral, de cachaça ou de cualquier outro licor con todas as frutas que poidamos imaginar daqui, que serían un 10% das que hai máis ou menos ali, cun montón delas, como vou dicir os nomes que probablemente non identifiquedes, caju, siriguela, abacaxi, sí, non? Sí, esa ananás, piña. Exactamente, esa sí. Entón, moitas outras frutas tropicais onde nos bares, no momento en que pedimos, fan o combinado que solicitemos. Entón, os bares moitas veces parecen unha frutería. Sí, simplemente coméntanos brevemente a cuestión do futebol, da praia, da favela. Canto ten iso de presencia no Brasil do día a día? Futebol. Entón, a ver, o Brasil é o país do futebol. Eu costumo decir que se o primeiro deporte é o fútbol, o segundo é o fútbol sala, o terceiro o fútbol praia. Por aí vai, claro, hai outros, evidentemente, non? Claro, temos que pensar que co clima que hai ali, coas praias que hai, co espazo natural que hai para xogar, pois dai que continúen surxindo talentos, ainda que agora, ben, xa non sexa como era anteriormente, entón sí, é o país... Xogase na rúa moito, Xoan? Nas praias, sí, nas praias, claro, nas praias continúase xogando, nas rúas onde hai espazo tamén, pois como aquí, cando éramos nenos, pois ali ainda iso ainda é normal, ainda é común. Despois, todo isto que todas estas palabras, pois sí, evidentemente existen, pero ao lado delas tamén hai moitas outras realidades. Eu, na escola de idiomas, eu fago cuestión de mostrar para os meus alumnos como o Brasil é diferente a favela. Claro que hai, e sobre iso tedes toda a información que queirades nos medios de comunicación. Tamén hai persoas que viven en condominios luxosísimos, e hai persoas que teñen pois unha cualidade de vida ben mellor que aquí, e non estou falando de poucas persoas, estou falando dunha porcentaxe bastante significativa. Entón, é un país moi grande, moi diverso e moi desigual, como xa apontamos anteriormente. Evidentemente que nos queda un bloco aí dos máis importantes polo significado que ten a nivel lingüístico e cultural o Brasil. Aquí tamén nos daría para moitos programas, mas coméntanos así brevemente esas peculiaridades que fan, que tamén o teñas que explicar despois nas túas aulas, non? Esas peculiaridades do portugués do Brasil. Ben, se me pagades igual de ben que hoxe, eu estou disposto a regresar ás veces que sexa preciso. Sí, o portugués brasileiro, pois evidentemente que ten algunhas características que nos chaman a atención. Palabras, pois, que para quen aprende aquí o portugués de Portugal son inocentes, como rapariga. Ali é mellor non usar porque significa prostituta. Hai algunhas outras diferenzas, non? Que é bo saber cando chegamos ali. E, por outro lado, acabamos por identificar algunhas que son nosas. Por exemplo, amolar. Amolar, que en Portugal é pouco usado, no Brasil é moi usado. No mesmo uso que nós lle damos aquí, non me amole. Por favor, non me amole. Ou xeito, non? Tipo, non me incomode. Sí, xeito, os portugueses son máis económicos nesa palabra. Moitas veces sustituyen por modo, maneira, forma. No Brasil podemos decir que utilizan esa palabra, jeito, o jeitinho brasileiro, da mesma forma que nós usamos aquí. É o que eu digo, que hai influencias de ida e volta, non? Que
hai cuestións que ali hai veces que nos encontramos coas mesmas palabras que nos encontrábamos aquí. Outra, por exemplo, que eu coñecía moito, que me chamou moita atención no Nordeste, foi acoxar, como nós dicimos aquí, de acochar, un neno pequeno de acochalo na cama, non? De tapalo ben. Pois ali utilizado da mesma forma. Iso en Portugal é un arcaísmo, non se deixou de se usar. Entón, claro, hai un magma aí moi interesante. Por outro lado, temos que pensar que toda esta xente que foi de tantos países do mundo aprendeu a falar portugués da maneira deles, do xeito deles. Entón, enriqueceron o portugués con moitas palabras, moitas contribucións, que algunhas delas chegaron a Portugal vía músicas, vía telenovelas, e outras non, evidentemente. Hai, en São Paulo, por exemplo, hai moitas palabras e estructuras de orixe italiana, evidentemente, non? No río, o río, digamos que non, é onde se mantén de forma máis, podemos decir, máis fiel ao portugués europeo, a pronuncia e as estruturas. Claro, nun país tan grande con estas dimensións, pois poderíamos dar moitos exemplos do que acabo de indicar. Tú que falas perfectamente as tres maneiras, non? A galega, a portuguesa e a brasileira, podemos, máis ou menos dentro desa ecuación, podemos movernos ben a galega ou a portuguesa, ou hai moitos matices aí detrás? Hainos. A ver, no Brasil non hai exposición ao portugués de Portugal. É prácticamente cero. Cando Cristiano Ronaldo ou cando o presidente da República de Portugal vai visitar o Brasil, claro, ese minuto ou eses 2 minutos que fala, hai veces que colocan, se o que di é moi diferente do que realmente un brasileiro poderíamos pensar que entende, colocan lexendas por baixo, con texto, non? Isto danos unha idea de que, o Brasil, como todo país grande, como os Estados Unidos, produce tanta cultura, tantas referencias lingüísticas, que é perfectamente autónomo. Non é como Portugal, un país máis ou menos pequeno, onde, claro, está rodeado por outras linguas potentes. No Brasil eu podo moverme 3.000 km arriba, 4.000 abaixo, e vou encontrar alguén que fala portugués. Entón, pois, non se sente esa necesidade. Entón, no caso deles, non teñen unha noción así de... Claro, eles pensan que quen fala portugués así no mundo, ben, son eles, basicamente, non? E cando hai alguén que fala portugués tamén, pero non como eles, pois, a eles, evidentemente, chama esa atención. Por qué? Porque non teñen ese hábito. É o contrario do que pasa en Portugal. Calquera persoa en Portugal ouve música brasileira, asiste novelas brasileiras, e ten un hábito de escoitar portugués brasileiro durante horas e horas e horas por ano. Entón, ten un hábito... Input. Claro, ten un hábito que entende o portugués brasileiro sen grandes dificultades nun contexto máis ou menos favorable, non moi específico. Iso ao contrario non acontece. O Brasil, como todo país grande, nese aspecto funciona máis como unha illa, enorme, sí, tipo Australia. Agora, non deixa de ser unha illa. Falábamos un día nun dos nosos programas con Marco Neves, falando un pouquiño de se o galego e o portugués son a mesma lingua, e comentábanos justamente isto. Se pensamos un pouco na cuestión de Portugal e da Galiza, esta irreverencia ou esta maneira de moitas veces non sentirnos apoiados do lado portugués, que Portugal non olle para Galiza, pois é basicamente iso, que non hai exposición de voces galegas en portugués, como o que está contando Xoán, que non hai exposición no Brasil de voces de Portugal. No caso de Portugal, eu ainda diría máis. En isto, pois, vai haber persoas que tal vez non concorden, ou que temos que pensar que a calidade do galego que falamos
E cando falamos ese galego en Portugal, realmente, se nos pomos do lado do portugués e pensamos que nunha frase que ten 20 sons, 20 fonemas diferentes, e nos pronunciamos simplemente 7 ou 8, ben, e os demais son diferentes, entón, o noso interlocutor que está do outro lado pensará que é a mesma, este fala como a min, ou non, ou pensará, ben, está a tentar, agora, que desastre. Vou ser simpático, estou aquí na miña casa, quero ser o bo anfitrión, vou tentar falar no español que eu tampouco sei. Entón, moitas veces acontece iso. Temos que pensar que a cualidade do galego que hoxe en día moita xente fala dista moitísimo, non só na fonética. A fonética é a nosa carta de presentación. En todo, do modelo de lingua culto que un portugués ou que un brasileiro asociarían como propios. E evidentemente, é o que decías, é que non teñen exposición a outra variedade. Ao portugués brasileiro, un portugués, alguén de Coimbra ou alguén de... Sí, claro que a ten. Agora, alguén de São Paulo ou alguén do Río, a exposición que ten ao portugués europeo talvez sexa 5 minutos por ano, 10 minutos por ano, non máis. Sí, sí. Estaba lendo por aquí que hai 300.000 brasileiros en Portugal, máis ou menos, é a súa carta de entrada á Unión Europea vía Portugal, uns 9.000 brasileiros na Galiza e uns 50.000 galegos que aínda están polo Brasil. Non sei se tiveches ocasión de encontrar, ben, digamos que nas túas actividades académicas seguramente que encontraches moita xente tamén con vínculo con Galicia, non? Sí. A ver, os galegos que foron ao Brasil, fundamentalmente temos que considerar tres núcleos principais. Na Bahía, Salvador, que se dedicaron a sectores como hotelería, restauración, padarías, funerarias, tamén. Como en Ourense. Funerarias. Aquí é moi curioso. Unha experiencia paranormal que tiven foi no Pelouriño, en San Salvador, no medio da Copa de 2006, batucada, festa, caipiriñas. De repente eu apoio a miña mão na parede e leo ali unha placa así coas letras así medio xa esvaecidas, e puña Futebol Clube Galicia, a Cruz de Santiago, a bandeira galega, e eu, no, isto non pode ser. Na Bahía. Na Salvador. Entrei dentro, había unha festa enorme, eu era o único branquelo ali, todo o mundo mirándome, a este que se lle perdeu aquí. Eu entrei e preguntei pola historia, vin ali as fotos que existían, e efectivamente os galegos que miraron ali hai máis dun século fundaron este clube, que foi 6 veces campeón estadual baiano, impóndose aos dous grandes equipos que xogan hoxe na primeira división, o Vitoria e o Bahía. Fixeron un estadio e, ademais, bueno, fixeron un hospital, fixeron unha grande labor social. Algúnas das persoas máis ricas dali de Salvador son de orixe galega, na segunda, na terceira xeración, principalmente de Terra de Montes, en Pontevedra. Efectivamente, ben, hoxe, infelizmente, o Bahía está na segunda, na terceira división, xa está na mão de netos, bisnetos e demais. E despois, fundamentalmente, en São Paulo, vía Santos, e tamén no Río, só que menos. Agora, probablemente que teñan a dupla nacionalidade, pois xan os números que dixo aquí o meu colega, só que descendentes deles e demais, pois son moitísimos máis. A ver, a colonia española que hai na Bahía, o 90% son galegos. No Río, aproximadamente o 80%, e en São Paulo está máis repartido. Ali predominan os andaluces,
como un 40%, e despois os galegos serán 20% máis ou menos, e despois hai doutras, hai canarios, hai vascos, etc. Entón, eses son os tres maiores polos de presencia galaica no Brasil. Non me gustaría ir embora, non me gustaría marchar de aquí sen tocar a cuestión que seguramente moita xente cando se estea a ouvir que non estea no Brasil ou que non estea en América, que se estea a preguntar un pouco como é a seguridade. Xa non vamos a entrar en cuestións políticas que poderíamos votar a tarde inteira aí entre a cuestión de Bolsonaro e Lulas, mas como é a seguridade, como é a cuestión da seguranza? Ben, sí, a cuestión da política daría para varios outros programas. Estou vendo que me vou facer rico aquí. Son 10 euros por minuto que está facturando Xoán. Exactamente. Entón, a pregunta ben pertinente que me fixo. A ver, teño que decir que en 10 anos que estiven ali nunca tiven ningún problema. Claro, nunca tive ningún problema. Levabas arma, Xoán? Non. A única arma que tiña era o meu sorriso, a miña simpatía, só iso. Entón, eu, claro, certas cousas que aquí estamos habituados a facer sen o menor cuidado, pois ali non é boa idea, evidentemente, hai que tomar algunhas certas precaucións. Ben, unha vez que facemos iso, temos que saber onde estamos, temos que saber onde pisamos, temos que saber o que se pode facer e o que non é boa idea facer. Basicamente é facer o que as persoas dali fan, máis ou menos na nosa circunstancia fan. Claro. E exactamente, problemas que sí que tuven aquí, na bella Europa, pois roubaron unha carteira, no Brasil nunca. E máis, xente que ia conmigo perdeu a carteira e apareceu con todos os pertences dentro de lembro dunha ocasión que encontrou unha señora da limpeza e dentro da carteira había máis diñeiro do que esa señora gañaría nun mes e devolveuna con todo dentro. Así que esa é a miña percepción persoal, a miña experiencia persoal, tendo en conta que, claro, temos que saber onde estamos, iso evidentemente. Non vou ir aquí de pedante, ni moito menos, concordo plenamente ca túa visión, porque así o viviches, e seguro que non estiveches metido debaixo da cama. Non. Seguro que te moviches e que te moviches moito, mas din os datos, por lo menos en canto a 2022, que o Brasil ten uns 44.000 homicidios ao ano, que ven sendo uns 20,61 por 100.000 habitantes. En canto España, digamos, o Estado español ten unhas 20 veces menos. Sí. Isto, bueno, dirásme tú, está moi ben ese dato, pero claro, hai unhas metrópolis e hai outras circunstancias, non? Temos que polo en contexto, evidentemente, a maior parte deses homicidios son cuestións que teñen que ver con bandas organizadas, tiroteos con intervencións policiais, tamén temos que ter en conta que é un país onde hai moitas armas, como nos Estados Unidos. Entón, pois, iso, unha simple discusión de tráfico, que aquí se pode resolver cun mira por onde vas, parvo. Ali, pois, alguén que teña un mal día e teña unha pistola na man, pois, claro, pode dar resultado unha desgraza. Tiroteos nas escolas, pois tamén aconteceu iso, como nos Estados Unidos. A mesma cousa. Entón, que haxa toda esa cantidade de armas ao dispor de persoas que moitas veces non teñen as mínimas condicións para ter unha nas mans, fan que esas cifras sexan do modo que son. Claro, temos que pensar, todos eses homicidios e demais, onde é que teñen lugar? Normalmente é en espazos e en situacións moi concretas que, evidentemente, o meu día a día, dentro do meu día a día non facía parte pasar por eses lugares. Que calquera un pode ter unha sí, evidentemente, non? Pode ocurrir. Onde máis a veces pasa iso é no río, onde xente moi rica e xente moi pobre vive ás veces a distancia de 10 metros, simplemente atravesar unha rúa. En São Paulo ou noutras cidades iso é máis complicado. Iso é máis complicado. Non digo que
que non haxa problemas. De feito, realmente hainos. Agora, esas informacións, eses números que acaba de indicar aquí o colega, pois evidentemente son así. Algún dado máis antes de acabarmos? A religión maioritaria é o cristianismo, o catolicismo, é un dos países con máis católicos do mundo, aínda que hai moito evangelismo tamén. É o país con máis católicos do mundo, o que pasa é que están en retirada, cada vez hai menos, porque o número de evangélicos aumenta exponencialmente. Os evangélicos son responsables por uns 15% dos parlamentarios que hai en Brasilia. Entón, calquera, debido ao sistema electoral brasileiro, tanto Lula ou Bolsonaro nas antípodas ideolóxicas, para levar adiante certas iniciativas legislativas, téñense que entender con eles. Non hai maneira de tentar ignoralos. Iso fai que o Brasil, últimamente foi bastante polémica a cuestión da reforma do aborto. Ten, claro, esa porcentaxe de políticos evangélicos que son moi influentes e que, xa podemos imaginar, aparte teñen un poder económico enorme. Algúnas das maiores redes de comunicación do país, non? A rede Bandeirantes, a Record, demais están nas maus deles. Como indiquei, teñen excepción de impostos e algúns dos maiores milionarios do Brasil son pastores evangélicos, pastores e pastoras evangélicas. Por exemplo, non sei, se queredes procurar a Bispa Sonia. Podedes ver ela e o marido o emporio económico que amasaron, non? E cada vez vai a máis. Palpabas, e non me meto, digo, no xardín da política, mas hai que darlle un apuntiño pequeno. Palpabas esa dualidade? Polarización, sí. A polarización, vivías Moita. nese día a día na política? Moita. É unha polarización, ben, a ver, non vou descubrir nada que aquí non exista, non? Agora, eu vin de amigos que deixaron, ou parentes que deixaron de se falar ou de se tratar por unha cuestión. Aparte que temos que pensar que na política brasileira a ideoloxía non é como aquí, nin a cuestión dos partidos. No Brasil, así como aquí, no noso sistema, eu moitas veces digo que máis que ser un sistema democrático, é un sistema partidocrático. No Brasil a importancia dos partidos é próxima de cero. Bolsonaro estivo en 7 ou 8 partidos. Ali escóllese a persoa, non? E non son unhas listas que fagan os partidos. Entón, despois hai unha segunda volta, onde a opción é A ou B. Se tú antes votaches por C, pois, aparte que o voto é obligatorio, pois, ainda que non che guste nin A nin B, tens que escoller o que menos digamos, con que menos antipatices, como din eles, un menos pior. Entón, temos que ter iso en conta, non? Vou con algún dato máis, matízame o que queiras. 24 habitantes por kilómetro cuadrado, un poquinho con referencia ao que dicíamos ao principio, non? Desa dimensións tamén. É un país tan grande e tan poboado, pensamos que non lle chega a nada, porque a densidade é moi pouca. A moeda é o real, a capital Brasilia é unha cidade que foi prácticamente construída da nada, non? Nos anos 40-50. Acaba de completar 60 anos, exactamente, ali non había nada, foi unha idea do presidente Juscelino Kubitschek de levar o desenvolvemento pro interior do país. A capital, durante os anteriores 200 anos, a capital imperial era o Río de Janeiro. O Río, daquelas, era a capital do país, a maior cidade do país. Desde que se retirou a capitalidade, nunca se retirou. São Paulo sobrepasouna con moito en poboación, en economía, etc. E Brasilia, que saiu do nada, nada, non había nada, había unhas facendas ali que criaban gado e demais, agora ten máis de 4 millóns de habitantes. Como é a comparativa? Real-euro? 6 a 1. Un euro, 6 reais. Teño que indicar o seguinte: en todos estes anos de experiencia alá, xa as vin de todas as maneiras. Eu vin un euro a 2,24 e vin un euro a 6,90 e algo.
Por tanto, había veces que os meus euros ali valían pouco, todo era moi caro, e había veces que os meus euros ali valían moito, e todo me resultaba bastante barato. Entón, xa as vin de todas as maneiras. Agora está bastante favorable para quen ten euro. Economía número, diferentes rankings hai valorando a cuestión, entre o 9, o 10, o 11, por, digamos, a nivel numérico, o que representan o ranking de países máis desenvolvidos, a débeda 85% do PIB, un país con moito desemprego, e digamos que con tamén moito traballo en B, non? Ten moito emprego informal. Agora, ten pouco desemprego, porque ali os subsidios son... Altos. Non, son inferiores os que temos aquí. Os subsidios, sí. Vale. Bueno, despois, evidentemente, os gastos, as despesas en educación do 12%, saúde 1%, defensa o 3%, exportacións superiores ás importacións, que xa comentamos, moi poucos inmigrantes e poucos emigrantes tamén, alrededor dun 1% dos brasileiros que se van fora. O Brasil ten a inmigración ali, a inmigración pechada, hai moitos anos, está recibindo agora, pois, por exemplo, haitianos, venezolanos, moitos. Sorprendeume moito, por que hai tanto haitiano no interior? Porque a situación no Haití é absolutamente catastrófica, entón pois fan o que poden para ir para os Estados Unidos, para ir para outros países hispanoamericanos ou para o Brasil. Hai veces que entran con auténticas peripecias agora venezolanos, pois, os máis pobres que entraron por terra en Roraima, e quen tiña así algunhas mellores posibilidades e demais, pois foi en avión para São Paulo ou para o Río. Ben, pois exactamente igual que nos pasa aquí. Eu, desde que regresei nos últimos meses, sorpréndeme a gran cantidad de venezolanos que hai, xo sabía que había, que están traballando en sectores que eu nunca pensei que, acontece o mesmo exactamente en São Paulo. Hai un ranking tamén moi curioso sobre a fenda de xénero, 57, está de país número 57 en canto ás cuestións de xénero. Non sei como viches aí tamén a cuestión de igualdade, homes e mulleres. As mulleres brasileiras realmente nas últimas décadas conquistaron lugares e avanzaron moitísimo. Agora, aínda digamos que está un pouco, resta un par de dependendo, o Brasil é moi grande, o que en São Paulo é común, normal, absolutamente, pois como aquí, corriqueiro, diríamos ali. No Nordeste ou así non é tan normal aínda, tan común, digamos, non? Aínda restan máis cousas por facer. Risco de pobreza 26% e esperanza de vida 73,43, un poquinho bastante menor que en Europa. Só que temos que indicar que en 2000 prácticamente era de uns 60-61 anos. O país era o país cos xubilados máis novos do mundo. Wow. Eu coñezo moita xente que se xubilou con 49, con 50 anos. Aquí os hermanos e eu estaríamos prácticamente para xubilarnos, ir ver obras, botar a partido ao bar e arranxar o país. Fala por ti, ainda me queda. Entón, claro, o que aconteceu é que no que levamos de século, a cada 10 anos aumentou 4 anos a expectativa de vida. Claro, é diferente, ainda restan uns 10 anos. Agora, estáse estreitando esa diferenza. Volverás ao Brasil, Joan? Sí, como turista, evidentemente, como agora xa teño pois por ali intereses logísticos, podemos decir, tamén como para traballar ali, pois non sei, tal vez. Vemos que Xoan é plenamente galego, non deixou a súa galeguidade nunca a un lado, entón as respostas quedan un pouco aí no ar. Moi ben, a última que me queda aí un pouco no tinteiro, podemos entender a nosa galeguidade ou poderemosla entender nos próximos anos. Xoan, que lle sona o teléfono, está no chamando agora de Sao Paulo polos seus intereses logísticos. Sí. Digamos que decía os nosos sentimentos, esas galeguidades que nos veñan á cabeza, ese sentimento, esas emocións, vámolas poder
ver representadas grazas ao Brasil nos próximos anos, non por poñeros moi filosóficos aquí, non sei se me explico, é dicir, falamos sempre de Portugal para arriba, Portugal para baixo, o marco no que nos temos que mover nos próximos 10, 20, 30 anos vai ser o Brasil sí ou sí? Sí, Portugal está aquí ao lado, a nosa referencia para tantas cousas e demais. O que pasa é que, Portugal é Santa Catarina, é un dos 27 estados do Brasil. E un dos máis pequenos. Sí, exactamente. As referencias de todo tipo, lingüísticas, culturais, económicas, etcétera, pois, claro, o Brasil multiplica isto por... Claro, non é exactamente o mesmo. Quen pense que que o Brasil é un Portugal tropical, engánase redondamente. Hai lugares do Brasil onde os portugueses non puxeron un pé. E iso tornouse no Brasil despois da independencia. Aí pensaríamos máis, igual o molde son os Estados Unidos. Todo grande, máquinas enormes, sobra sitio, cidades no medio do nada, e millo, e soxa, e demais, e isto, pois, o medio do Texas ou o medio do Mato Grosso, pois, máis ou menos é o mesmo. Agora, en termos de densidade, de referencias de todo tipo, as que mencionamos hoxe, e outras moitas que en calquera outro momento poderemos tamén regresar sobre elas. Eu teño moi claro, como dixen no inicio, como profesor de portugués, no meu caso, despois de 2 anos de Portugal, onde percorrín o país inteiro de arriba a baixo e de baixo a arriba, e conseguín, pois, creo eu, pois, espremer, non? Todo o zumo que tiña e demais. No Brasil, con 10 anos, pois, e con todo o que eu pasei por ali e todo o que eu vin, aínda me resta moito para espremer, moito Brasil. Pois nós tamén esprememos moi ben esta conversa contigo, darche os parabéns polo teu traballo, polo teu esforzo tamén en sintetizar tantos datos e tantas curiosidades. Non sei se tes algunha anécdota, algún episodio caricato aí para acabarmos. Terás en 10 anos, terás 1000, algún que che veña á cabeza e que digas, mira tú o que me pasou ali naquel cantiño de Recife, ou naquela pizzería de Sao Paulo. Non sei se che ven á cabeza algunha anécdota para acabarmos un pouco e rir un pouco tamén da cuestión do Brasil, non? Sí, moitas, tantísimas, non? Claro, moitas. O que máis así o sorprendeu e o que sei, un día que te cruzaste con anaconda pola rúa. Non, cun jacaré, sí. Un jacaré, sí. A anaconda ali chamada de sucuri. O jacaré chamamos aí na aldea o cancodrilo. Non, eu co que máis así ría é que para un brasileiro, pois, que un gringo estude portugués, que fale portugués, pois non lles parece así moi normal. E entón eu, ao acabar de chegar ali, pois ao cabo de 5 días, 10 días, nossa, quanto tempo que você está aqui no Brasil? 2 semanas? Nossa, você fala português melhor que a gente. E olha aqui, seu colega aqui do departamento, que está aqui tem 20 anos, e ele não fala português direito. Claro, não fala porra nenhuma. O que a eles não lhes é que alguém a 8.000 quilómetros, pois, que se dedicasse a estudar e a traballar, non? Co portugués como profesor de lingua estranxeira. Claro, eu podería, con algo máis de tempo e tal, lembrar de moitas outras, non? Ben, vámoslo deixar por unha seguinte vez, non se pode contar todo na primeira, e entón, pois, foi un placer. O placer foi noso, Joan. Foi un placer, Até cando queiras. Até a próxima oportunidade. É unha maravilla, xa sabedes que o noso espazo é galaico portugués, mas evidentemente non podemos ficar por aí. Encantounos facer tamén este especial sobre o Brasil, condensando a visión do Xoán, que como bo galego
probou a emigración e estivo nada máis e nada menos que 10 anos por alá polo Brasil e volverá, porque como di el, ten negocios, ten logística por alá e hai que atender da logística. Foi, como digo, unha maravilla aos que nos aguantastes até o final, darvos os parabéns tamén, obrigado. Recordade que estamos nas redes, seguídenos, podernos escoitar se sabedes a iVoox, Spotify, Podgalego, Apple Podcast, no correo para o que queirades, galiportuspodcast@gmail.com. Estamos en Radio Ariza aquí con Carlos, sufríndonos 107.2 da FM, sábado de 12 a 1, redifusión os sábados ás 10 e o luns ás 6 da tarde. Hoxe vamos embora cunha musiquiña brasileira moi bonita que xa escoitaba eu nos meus tempos de escola de idiomas alá nos inicios, con Fernando Corredoiras Valentíns e o propio Xoán Calviño, alá polos 2000 e pico, ese Águas de Marzo con Elis Regina e Tom Jobim, unha música de 1974 espectacular, coa que vos mandamos un forte abrazo. Chao, chao, obrigado. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é o resto de toco, é um pouco sozinho, é um caco de vidro, é a vida, é o sol, é a noite, é a morte, é o laço, é o anzol, é peroba do campo, é o pau da madeira, Cangacandeia, é o Matita Pereira, é madeira de vento, da ribanceira, é um mistério profundo, é o queira ou não queira, é o vento ventando, é o fim da ladeira, é a viga, é o vão, festa da comieira, é a chuva chovendo, é conversa ribeira das águas de março, é o fim da canseira, é o pé, é o chão, é a mastradeira, passarinho na mão, pedra de atiradeira, é uma ave no céu, é uma ave no chão, é um regato, é uma é um fonte, pedaço de pão, é o fundo do poço, é o fim do caminho, no rosto desgosto, é um pouco sozinho, é um estrepe, é um prego, é uma ponta, é um ponto, é um pingo, engano, é uma conta, é um conto, é um peixe, é um gesto, é uma prata brilhando, é a luz da manhã, é o tijolo chegando, é a lenha, é o dia, é o fim da picada, é a garrafa de cana, estilhaço na estrada, é o projeto da casa, é o corpo na cama, é o carro pisado, é a lama, é um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã é um resto de máquina na luz. da manhã, São as águas de março fechando o verão e a promessa de vida no teu coração. É uma cobra, é um pau, é João, é José, é um espinho, na mão, é um corte, no pé. São as águas de março fechando o verão e a promessa de vida no teu coração. é pau, É pedra é o fim, do caminho, é um resto, de toco, é um pouco, sozinho. É um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã, é um belo horizonte. é uma febre terçã, São as águas de março fechando o verão e a promessa de vida no teu coração. Pau, pedra, vinho, peste, fogo, oco, vinho, agro, hidro, vida, ol, oite, horte, aço. sol, São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no teu coração. Badaba, pode vaziza, zazaziza, azananenha, andandede.